música acompáñanos ao longo de toda a nosa vida. Está nos nosos primeiros recordos e tamén pois nos momentos máis importantes da nosa vida. E ten un poder especial para conectar co que sentimos e tamén coa forma na que aprendemos, porque aprender non só é estudar, ten que ver coa atención, coa memoria, coa emoción e tamén coa forma na que vivimos todo ese proceso. E hoxe queremos parar nesa idea, como aprender mellor a calquera idade e que papel pode xogar a música nese camiño. E para iso teño aquí nos nosos estudios a Esther Sobral, que é pedagoga musical e pianista. Durante 13 anos foi directora dun conservatorio e actualmente é a directora de Tratalenca, esa aula de música e aprendizaxe ubicada en Área Central. Que tal? Moi bo día, Esther. Hola, bo día. Como estamos? Moi ben. Moi ben, así me gusta, con enerxía para comenzar. Eso sempre, sempre. Este o día día do ten que libro. empezar ben, xa despois algún igual se encarga de fastidialo, pero Claro, o día ten que empezar sempre ben. Sempre ben, Hoxe é sempre un ben. día especial, que é o día do libro. Sí. Eses libros que nos trasladan a eses mundos e a tantas historias, como tamén fai a música, verdade? efectivamente. Cando celebramos o Día do Libro, bueno, que para min tamén ten un significado especial, por ser a data en que faleceu a miña prima Maite, mandamos un recordo tamén para ela, sempre pensamos tamén nos libros da música, non? Sí. Neses libros que poucas veces son símbolo ou son merecedores de ser un agasallo en datas especiales e que moitas veces esquecemos, non? Cando agasallamos a un neno, soemos regalar contos, libros para pintar, pero non pensamos en libros relacionados coa música. Cando facemos un regalo aos adultos, tamén esquecemos moitas veces, aparte das novelas que falan sobre as vidas dos músicos, non? Que non deixa de ser, bueno, un entretenimiento que bo. Esquecemos tamén que hai libros que falan sobre o poder da música e que tamén son moi interesantes. É verdade. Como empeza a túa relación coa música, Esther? Eu creo que empeza un pouco, bueno, por unha cuestión familiar. É dicir, sí? Miña nai cantaba todo o día, miña madriña, miña tía Lola cantaba todo o día. Meu pai ás veces, pero con distinto resultado. Pero meu avó era músico, tocaba a trompeta, foi encargado de estrenar o pasodoble de Ponteareas, esa peza tan fermosa, non? A trompeta. E tamén porque tiven a sorte de vivir nun segundo e un profesor no terceiro. Entón, bueno, eu veía que outros nenos iban a clase de música. Tiven a sorte tamén de estar nun colexio con un excelente director, don Manuel Ferro, que se encargou de que tivéramos a oportunidade de ter unha rondalla, de ter un coro, de ter ballet, de ter danza galega, de ter un montón de actividades. Xa hai tantos anos, claro, porque unha xa ten unha idade. Entón, creo que foi unha xuntanza aí de moitas casualidades, digamos, pero sobre todo creo que tamén hai unha parte que ven de serie con cada un, non? Algo que te atrae infinitamente desde pequeno. Eu recordo sempre os paseos con miña irmán. Miña irmán é un pouco máis pequena que a min, 5 anos. Daquela, ao vivir en un pobo, lóxicamente, saías a pasear e miña nai decíame, colla a nena e vai dar un paseo, cousa que agora sería impensable, non? Sendo eu moi pequena, tiña eu 6 anos e miña irmán tiña un. Eu recordo que lle inventaba cancións para ela. Ah, sí? Sí, lle inventaba todos os días canción. Algúnas aínda recordo. Para non? ir dar ese paseo? Sí, para dar o paseo, para que estivera ela contenta, para que se fixara nos paxaros, nas flores. Vivíamos cerca dunha pequena plaza que tiña así algunhas plantas. Eu, como non sabía como entretela, sendo eu tan pequerrechiña tamén, eu inventaba as cancións para ela. O piano xurde despois, non? Bastante despois, xa tiña 9-10 anos. E, bueno, a partir desde aí foi increcendo sempre. É unha paixón, non? Pero a música en todos os seus campos. Hai xente que lle gusta interpretar, hai xente que lle gusta escoitar,
hai xente que disfruta a música de distintos xeitos. Eu creo que a disfruto de calqueira dos xeitos posibles. Eso moi importante na maneira de transmitir, non, os teus alumnos e alumnas, pois que disfrutas a música en todos eses eidos, porque ti falabas hai un principio pois da importancia dese docente, non, que tamén marcou pois a túa relación coa música. Por suposto, eu son das que penso que a docencia en xeral, en calqueira ámbito, na música, literatura, psicología, da igual, debería ser algo vocacional, que lamentablemente sabemos todos, porque todos tivemos algún mestre ou sabemos de algún que non é así, non? Lamentablemente non é así, pero eu son das que penso que realmente a vocación é o que fai moitas veces moitísimo máis que os coñecementos. Ti podes saber moito sobre, por exemplo, a técnica pianística. Sí. Me ten pasado de ir a algún curso con algún mestre boísimo no sentido pianístico e técnico, pero como mestre o mellor ser un desastre, porque non sabe trasladar eso, non sabe o xeito de ensinalo para que ti o collas con ganas, para que ti o intentes, para que ti teñas esas ansias de repetilo. Sí. Porque calqueira cousa que queramos aprender, seguramente en moitos ámbitos, pero eu me refiro ao piano sempre, leva detrás unha alta dosis de constancia, de perseverancia, de saber que hai que repetir moitas veces o mesmo movimento mecánico para que saia ao final como ten que sair, que non é perfecto, sino que ten que sair é natural. Claro. Que ás veces confundimos o tocar ben, toda esa xente que non falla unha nota, que toca cousas dificilísimas, con transmitir, sí, con realmente que a persona que escoita ou a persona que toca como intérprete ou como público que ti disfrutes da música. Moitas veces, cando estudamos, por exemplo, nos, cando facíamos o grado superior de piano, que tocas pezas dificilísimas, longuísimas, que tens que tocalas perfecto para ese examen de fin de carreira, claro, que chegas a estudar 10 horas, ou mellor máis, non? Cada día, realmente, dis ti, carai, é que xa é moi difícil non fallar as notas, tocar todo ben, facer os matices, todo o que queiras. Pero realmente, ás veces, moitas veces, esquecemos o plano emocional. O decir, que hai detrás desas notas? Que é realmente o que quero transmitir a quen me escoita? Que é realmente o importante? Eu poño sempre o mesmo exemplo, os nenos, cando me preguntan. Os nenos son a monda e son tamén a miña paixón, non? Profe, por que nos pones hoy este director e non pos o que escoitamos outro día? Dixen, porque quero que comparedes. A partitura é a mesma. Este director ten a mesma partitura no atril que este outro. Este pianista ten a mesma partitura no atril que este outro. Por que a un lle aplaudimos tanto e a outro non lle aplaudimos tanto? Por que unha peza interpretada por unha persoa nos fai chorar e outra nos deixa indiferentes, non? Aí está a máxica, a maxia da música, sí, pero tamén a maxia do intérprete e tamén a maxia do director, no caso das orquestas. Pois sí. Cantos anos levas ensinando música? Pois xa perdín a conta, pero pois 45, creo, por aí. E que aprendiches en todos estos anos ensinando? Aprendín que hai que seguir aprendendo. Que cada día... eu son das persoas que sempre está facendo cursos, sempre está lendo, sempre está estudando porque me gusta. Non por unha obligación, é unha cousa que sae de un, non? Pero a principal aprendizaxe, despois de que tes certos coñecementos, ven da práctica, ven do día a día, de ver que aquelo que servía hai 20 anos hoxe non sirve, que o que fixeches durante moito tempo dun xeito agora non vale, tes que buscar outra maneira. Hai que estar constantemente buscando o xeito de chegar a xente, de chegar ao público, aos alumnos, que as metáforas ou as anécdotas que contabas
pois agora non sirven porque facían referencia a personaxes que xa non son coñecidos, a expresión que xa non son utilizadas. Todo vai mudando. Entón, o principal que aprendes co tempo é que nunca sabes o suficiente, que sempre tes que seguir, non? Sempre tes que seguir estudando, sobre todo para motivar os demais, pero tamén para decir cada día, a ver, Sobral, porque eu cando falo comigo chámome Sobral. A ver, Sobral, que podes facer hoxe para facer mellor o que fixeches onte? Ata agora funcionoume ben, entón estou contenta. Seguirei nesa moi boa filosofía, dende logo. Aparte, sobre todo cando traballas con nenos e nenas, non? Sí. E ademais, no voso caso, agora falaremos de Tratalenca, con nenos e nenas ben pequeniños, dende edades moi temperás. Porque en xullo de 2020 creas Tratalenca en Área Central, que é un aula de música e aprendizaxe. Como definirías ti Tratalenca? Bueno, en realidade Tratalenca naceu moito antes. Sí? Isto a xente normalmente non sabe. A aula física si naceu na data que ti dis, efectivamente, pero Tratalenca era un taller que antes rulaba por aí, case sempre en casas de amigos, en alumnos que te chamaban para facer un ensino, un taller, algo dun xeito especial. Por que Tratalenca? Pois como ti dis, porque son as tres cousas que eu considero importantes. O traballo, o talento e o cariño. E nese orden, moitas veces a xente me di, por que non pos o talento primeiro? Porque o talento é natural, tal, e dicen, bueno, a ver, o talento é natural, sobre isto hai moita discusión, porque os estudiosos non se poñen de acordo, non? Sempre din que sí, que hai unha parte que realmente ven con nós, pero que hai unha parte moi grande que se desenvolve co tempo, cas aprendizaxes, con as actitudes de cada un ante, bueno, actividades e habilidades que podemos desenvolver cada día. E non o poño primeiro porque hai a tendencia a pensar que o talento favorece todo, que nos axuda en todo, que se temos altas capacidades, por exemplo, xa somos a bomba. E non, o importante é o traballo. E o que eu queixen e quero transmitir sempre aos alumnos é que ti podes ter un talento e unhas habilidades especiais para a música, para a pintura, o que sexa. Está moi ben, é de agradecer que, mira, que a natureza nos dea xa algo así de serie. Pero se non o traballas, se non o desenvolves, ese talento vai quedar escullecido sempre, non? E ás veces incluso vai desaparecer. E o agarimo, o cariño, porque entendo que o ensino ten que ser así, que o ensino ten que ser persoal, que debe ser en grupos moi pequerrechiños, que debes coñecer a familia, que debes saber os nomes. Eu recordo sempre, en outros tempos, é certo, pero eu recordo aulas no instituto, por exemplo, onde éramos 42, e onde algún profesor non sabía nunca os nosos nomes. Entón sempre decía, o da fila de atrás, o da esquiña da fila terceira. A min eso repateábame xa de pequena. Era unha cousa que xa fastidiaba, non? Que unha persoa que traballa supuestamente para ensinar aos demais non teña a primeira habilidade social que decir, caramba, pois teño que saber o nome dos alumnos. Durante moitos anos eu traballei nos cursos internacionais da Universidade de Santiago e os meus alumnos eran todos estranxeiros, de un montón de países diferentes, con nombres en inglés, en chinés, en ruso. Eu pasaba un mes antes aprendéndome os nomes e apelido, xeralmente só un, dos alumnos para cando chegaran a clases, as 100 persoas, ás veces máis, poder chamales polo nome. É dicir, creo que iso é a primeira sinal de respeto dun profesor, que realmente se esforce en coñecer os alumnos. E a partir desde aí, ven coñecer a familia, intentar saber un pouquiño de cada un. O ambiente de Tratalenca é un ambiente familiar, pero é un ambiente familiar porque temos a sorte tamén que as familias préstanse a eso, préstanse en que calquera momentiño lles poida chamar, lles poida enviar un WhatsApp, lles poida dicir, pasa por aquí que notei isto na nena ou no neno, quero falalo contigo. É un ida e volta, non? Unha reciprocidade que se ti non recibes tampouco por parte deles, eso queda como cortado, non? Sí, sí. Debe haber
un feedback sempre por parte dos dous, non? Das dúas partes. O traballo, o talento e o cariño que están detrás pois desa palabra que Tratalenca, que é a aula de música e aprendizaxe que dirixes en Área Central, en a que están nenos e nenas dende os 4 meses. Sí, en realidade ás veces pídenme antes, o que pasa por unha cuestión de respetar o crecemento natural, tamén o desenvolvemento do oído, intentamos non facelo antes dos 4 mesiños. É a miña etapa favorita. Sí? É a miña etapa favorita. A min encántame ensinar a todos. Con os adultos disfruto moitísimo, porque daste de conta que moitas veces non tiveron a oportunidade de facelo antes, entón poñen moitísimas gañas, esfórzanse, veñen a clase pois, a horas, ás veces, entre un traballo e outro, moi tarde, moi cedo. O paso moi ben con os adolescentes tamén, teño a sorte de ter un grupo con os que teño unha complicidade estupenda, pero os bebés é un ver cada día unha evolución tan rápida e que non temos oportunidade normalmente de apreciar de outra maneira, non? Os papás ás veces, cando veñen con certas dúbidas, non? Pero que imos facer? Pero a ver, a mí non me vayas mandar cantar, a mí non me vayas mandar bailar, a mí non me vayas tal. Eu xa digo, a ver, si queres adoto o neno. Pero na clase hai que participar. Eu lles digo, intentade vir sempre a mesma persona con o bebé, porque así non vos quedadedes no anecdótico de que ben o pasamos, ou xe que actividades máis bonitas fixemos, senón que veredes que as clases están planificadas, que hai un avance nos nenos moi visible e moi escoitable tamén en pouco tempo. Outro día, na clase os sábados dun grupo de bebés, eu estaba chorando, tiven que voltar así a cabeza para o outro lado para que os nenos non se decataran e algún papá e algunha mamá tamén, de ver como ao longo deste curso a cantidade de cousas que aprenderon os bebés, como o ben que o facían todos, como melloraron todos en relacionarse entre sí, en desenvolver esas habilidades sociales, pero tamén musicalmente, a cantidade de vocabulario musical que saben, que algúns non saben nin decilo ben, claro, porque son moi pequerrechiños. Lógico, claro. Moitos, antes de decir mamá e papá, din piano. Ou din aquí, para que Esther vaya a tocar o piano. É dicir, eso é unha alegría... O mellor, non sei, tamén porque eres nai, supoño, non? Entón percibes esas cousas tamén de outro xeito. Pero creo que sempre é a clase máis emocionante. Que bonito. Sí. E nunca é pronto para aprender nin tarde tampouco. Non, nin tarde. De feito, mira, nas clases de adultos, como eu te comentaba, eu disfruto moitísimo. Agora mesmo, bueno, temos adultos pois, de 40, de 50, de 60, de 70, algún xa máis preto de 80 tamén, que non sabían nada, o sea, non sabían nin onde estaban as teclas do piano, fame gracia, porque o primeiro que che din é enséñame onde está o do, dixo eu, iso é o menos importante polo da Goya. Pero que veñen con moita ilusión, e algúns sempre comentan, jolín, é que non o puiden facer cando era nena, ou quixen facelo e xa empecé outras veces, pero non continuei por falta de tempo, ás veces por falta tamén de oportunidades económicas, non? Pero é tamén, bueno, moi bonito, porque van perdendo tamén un medo a facer algo que creían que eles xa na súa cabeza pensaban que non ian conseguir nunca. E de repente, cando Esther lles di, veña, vas tocar no concerto de fin de curso. Que me dice, que vou tocar eu? Pois esta cancionciña que che sai moi ben, ou se queres facemos outra que che guste máis, hai que poñerse guapos, hai que ir elegantes, tal. Pois sí, e podo invitar a meu marido ou podo invitar aos meus fillos. Eu, claro, pois tamén é unha parte de deixar que cada un de nós, a pesar de ir pasando os anos, fagamos cousas novas e sigamos aprendendo. Eu xa hai moitos anos decía sempre, unha das frases favoritas que tiven na aula moito tempo, aprender non ten idade, non? E sigo pensando o mesmo, que ademais levantarte con as ganas de decir vou facer algo, vou aprender algo diferente, algo que non pensei,
algo que me custa moitísimo, pero requerre que o vou a conseguir, tamén é moi bo para nós. Claro que sí, porque resúmeme un poquinho todos os servizos e actividades que ofrecedes en Tratalenca. Non vamos ter tempo. Pero a ver, empezamos con eles nos 4 meses. Aí o programa chamase Estimulando, de estimulación temperá, e lle poñemos o do ao final de nota, non? Como outros moitos programas. Dos 4 mesiños aos 3 anos, máis ou menos. Ás veces son os 3 anos, ás veces son os 4, que despois empezan a vir soliños xa a clase. E sempre digo máis ou menos porque vai depender un pouco das evolucións de cada neno, non? É certo que en outras etapas do ensino hai que seguir unhas normas, nesta edade estás aquí, nesta edade estás aquí, pero afortunadamente en Tratalenca cada un debe ir no grupo que lle corresponde por habilidades, por capacidades, por desenvolvemento, non só por a idade. A idade é un primeiro indicativo e despois a partir de aí hai que ver realmente onde o alumno está cómodo para nin estar tirado no sofá dicindo isto está chupado, nin ser un esforzo tan enorme que choque contra unha parede e se desmotive. É dicir, que supoña sempre un reto para avanzar, pero un reto asumible. Cando pasan eses 3, 4 aniños empezan a vir solos as actividades que chamamos xogando coa música, onde realmente o que fan é xogar con música, non só para aprender algo de música, sino para aprender moito de habilidades que lles van a facer falta en calqueira aprendizaxe. Desenvolver o vocabulario, prestar máis atención, facer moitos exercicios de coordinación, de equilibrio, de memoria, disciplina. Moi importante tamén na música. Porque é moi importante para todo. E despois, ademais, o agradecen. os nenos que veñen a música agradecen logo que esa disciplina serva para outras actividades ou momentos do día a día no seu crecemento, non? E aí xogan con moitos instrumentos, pero pensando que non son actividades dedicadas exclusivamente a desenvolver o ámbito musical, sino capacidades, habilidades que imos desenvolver para calqueira aprendizaxe. Despois xa ven entre notas, onde seguimos xogando, pero fixándonos máis un pouquiño na linguaxe e todo o que abarca en realidade a música. Pero logo hai programas moi diferentes, por exemplo, Retendo, que é un programa para xente maior ou para xente que sin ser tan maior, por enfermedades, por pérdidas inusuales, calqueira cousa, precise desenvolver un pouquiño habilidades que se van perdendo, capacidades que se van mermando. Aí tiramos de musicoterapia, que foi unha cousa que me encantou estudiar e que cada vez estou máis agradecida de ter a oportunidade de facelo. E hai outros programas que son, bueno, pois máis individuales, digamos, como pode ser o ensino de piano, por exemplo, aínda que tamén hai piano en pequenos grupiños, ukelele, campaíñas, estes tambores de lengüeta que están tan de moda e tan fermosos para transmitirnos calma, porque ao final a música ten que ter tamén un papel de ser capaces de relaxarnos, de facernos disfrutar. Non quere decir sempre que esteamos rodeados de ruido, sino que tamén necesitamos momentiños de relax, non? Bueno, seguro que esquezo algún, sin olvidarme tamén da parte que adicamos ao coaching educativo, tanto de alumnado como de familias, non? Cando traballas moito con pedagogía infantil, juvenil, e cando estudias tamén o coaching educativo, ao final os pais recurren a ti para pedir consello, para decir, Ester, pásame isto con o neno, aquí música vai ben, fai todo ben, pero resulta que logo chega e non quere facer as tareas do colexio ou as do instituto, ou non sei como tratar con el este tema, ou non sei como organizarlle o traballo, as rutinas. En toda esa parte intentamos axudar tamén. En ese coaching educativo, Ester, que habilidades ou que capacidades se poden traballar pois para mellorar a aprendizaxe no día a día? A primeira, a organización. Bueno, a primeira, a primeira, a motivación. Perdón. A motivación, que hai un problema na xeneración actual e tamén na anterior, seguramente cada vez será peor, que tiramos moito ás veces os pais da motivación extrínseca, de decir, veña, se faz isto, douche isto.
Si fas isto, vas ir a aquel sitio. Si fas isto ben, te das como recompensa tal. Eso como sistema é un gran erro. A motivación debe ser intrínseca, debe sair da persoa. A persoa debe estar convencida de que eso que está a traballar, de que eso que está a estudar, de que esa oportunidade que lle ofrecen os pais, as nais, os avós, os profes, é bo para eles. Entón, o primeiro que habería que traballar é a maneira de facerlles entender eso. E despois, a organización. A maior parte dos problemas dos nenos e das familias, ás veces, por cuestións obvias de que todos traballamos, de que temos horarios diferentes, o principal problema é a organización, o saber organizarse. Moitos nenos van a moitas actividades, eso tamén ás veces é un problema para que o neno realmente se centre en algunhas, en todas, ou simplemente no que é máis urxente, que é o ensino que ten que facer obligatoriamente, non? Entón, primeiro sempre digo a motivación, despois a organización. A motivación e a organización, pero cando xorde a frustración, tanto pois na música, no estudo, no día a día do colexio, do instituto, que podemos facer para axudar a ese neno ou esa nena pois a superar esa frustración? Primeiro buscar os motivos sempre. Seguramente isto que parece tan difícil non é tan difícil. Atopar o motivo. Ás veces con unha simple conversa os motivos saen. Que pasa? Que ás veces hai que buscar quen é a persoa idónea para esa conversa, porque moitas veces non queremos decir a papá ou mamá realmente o que nos está pasando, ou si queremos decirlle ao profesor, e ás veces ao revés, non lle decimos ao profesor e si lle decimos a papá e mamá, por iso é tan importante a comunicación. Pero a frustración pode darse por moitas cousas, pode darse por sensación de incapacidade, con o cual habería que traballar, lóxicamente, a autoestima de cada quen, pode darse por unha cuestión do ambiente que nos rodea, cando vemos que os demais non se esforzan, nós nos esforzamos, e o resultado o mellor no papel é o mesmo, dis, vamos a ver, se Margarita non estudia nada e saca un 10 igual que a min que me estou a matar a estudiar, aquí algo non funciona. Compararnos cos demais é fatal. É fatal, sempre. E ás veces é o motivo que leva a máis frustración. É dicir, eu sempre digo, debería ser ao revés, deberías decir, se el pode, podes ti. Non doutro xeito, non? Pero sobre todo compararnos con nós mesmos. Cando facemos os concertos, por exemplo, eu sempre digo, mesmo son pesada da saciedade, pero sempre digo mesmo aos pais, por favor, comparádeos con eles mesmos, se eles avanzaron, se eles ao longo deste curso melloraron. Non me digades, é que fulanito vai á mesma clase que ele, mira que ben toca, o meu fillo non toca tanto, digo eu, é que o outro, o mellor, adica máis tempo, o outro, o mellor, organízase mellor, o outro, o mellor, xa leva moitos anos adicándose a estudiar moito tempo, e o teu fillo mellor non, ou simplemente non é o momento de exixirlle máis a esa persoa, que ás veces é tamén o punto, relaciono con o que falábamos antes, non? Sí. De buscar o punto realmente onde os alumnos poidan ter unha aprendizaxe natural, adaptada a eles, non ao ritmo que queramos os demais. É dicir, o profesor ten que saber decir, podo exixir ata aquí, porque se tiro un pouco máis, o mellor a corda rompe. Pero se tiro un pouco menos, o alumno abúrrese. Isto pasa moito en primaria, en secundaria, en todas partes, non? Os alumnos que especialmente teñen unha habilidade ou unha capacidade superior para algunhas materias, ou altas capacidades en xeral, que, bueno, é común que veñan a tratar que o neno abúrrese na clase, claro, porque ele eso xa o sabe, pois hai que planificar e ter unha alternativa para que... É o que dicías, sí, durante toda a conversa, a importancia desa aprendizaxe, desa ensinanza personalizada, non? E dese trato, pois, con cariño e agarimo. Se alguén nos está escoitando, está pensando, pois, sempre tiven aí esa espiniña de achegarme ao mundo da música, pero non me atrevín a dar o paso. Que lle aconsellarías? O primeiro que pasen por Tratalenca, claro, que ademais agora estamos en plena matrícula para o curso que ven. Pero eu sempre lles digo mesmo, cando alguén ven á porta, digo, cando teñas un momentiño tomamos un café.
damos unha volta por aquí ou quedamos na aula e falamos. E me contas, a ver, que é o que sintes, que é o que queres facer. Pero eu sempre digo que nunca é tarde. Que realmente se tes ganas de facer algo, o farás mellor, o farás peor, levará máis tempo, levará menos tempo. Pero incluso as cousas que nos levan moito tempo, pero que vemos que hai pasiños de aprendizaxe, que imos pouco a pouco, pero que conquerimos un pouquiño máis cada día, iso ao final é unha satisfacción. Unha satisfacción debe ser para o alumno, pero tamén debe ser que o profesor saiba transmitir ao alumno o contento que está desas aprendizaxes, dese resultado. Onte un alumno que xa leva comigo dende pequerrechiño, eu lle decía, Iago, é que me emocionas cando estás tocando, estaba tocando unha peza miña en piano, que non é doado que un neno toque unha peza que está máis pensada quizás en sensibilidade xa de outro tipo de idade. Me emocionas cando estás tocando porque noto que o estás sentindo, que o estás pasando ben, que ao mesmo tempo estás pensando no que quere decir a peza. Ele estaba todo contento. É unha cousa que ás veces os mestres esquecemos. Enseguida decimos, isto tes que mellorar, carai, pero tamén di, jolines, pois mira, isto xa faz moi ben. Isto, eu entono tamén a miña culpa, que moitas veces non é fácil con a voráxine de horarios e tal, lembrarte de decir, a ver, Sobral, dille primeiro bo e despois dillo que ten que mellorar. Pero é certo que ás veces en xeral esquecemos o resaltar eso, as cousas que vas mellorando. Por exemplo, cando traballamos nos grupos, a min alégrame moito cando todos consiguen chegar a un punto onde dis, carai, pois hasta este punto todos son capaces de facelo ben e todos xuntos. Que sei que hai nenos que van sobrados, digamos, que podían facelo mellor, e hai outros que lles costou infinito chegar aí. Bueno, pois eso é o que hai que intentar nese ensino que queremos en Tratalenca, que sexa individual, en grupos pequerrechiños, nunca queremos ser máis de 10, 11 persoas nun grupo, para poder realmente evaluar cada día os avances de cada un, pero tamén as necesidades, o que realmente precisan. Pois para toda a xente que nos está a escoitar e que lle gustaría pois achegarse a Tratalenca, como poden contactar contigo, Esther? Neste momento estamos cambiando a páxina web, o máis fácil é facelo por teléfono, no 607-971-992 ou achegarse á área central, que estamos na esquina vermella, no local 17G. Pois moitísimas grazas, Esther, por compartir tanto nesta conversa pois sobre o poder da música, sobre a aprendizaxe, bueno, sobre todos os temas que tratamos, que eu penso que foron moi interesantes para toda a xente que nos está a escoitar, que agardo que así sexa. Graciñas. Moitas grazas, Esther. A ti.